Policía, insisto, nada deseable. Dende as filas populares lamentaron a imaxe que Pontevedra dará nesta fin de semana aos turistas que nos visitan. Unha fin de semana onde comezarán as peñas na cidade e onde centos de mozas e mozos sairán ás rúas e farán botellón, dixeron. Dende o PP consideran que esta iniciativa se podría levar a outra zona da Boa Vila como o Pazo da Cultura e lamentan que a hostelería perda cartos durante estes días de celebración. Para el Partido Popular, estos dos fines de semana son una oportunidad única de poder enseñar nuestra preciosa ciudad a todos los turistas. En esta quincena recibimos más visitantes que nunca en todo el año, y se van a tener que llevar una imagen incorrecta de nuestra ciudad. Nosotros, como sabéis, participamos y fuimos impulsores de la nueva ordenanza, de la modificación de la ordenanza de terrazas y veladores. Entendemos a la hostelería como uno de nuestros grandes aliados en la promoción de la imagen de la ciudad y durante estos dos fines de semana, cuando más dinero pueden recaudar, cuando mejor pueden ayudar a paliar su situación económica y mejor puede ayudar al empleo de ese sector, no van a poder instalar las terrazas y son, insistimos, los grandes perjudicados de esta permisividad, entendemos, sin razonamiento, sin explicación alguna por parte del BNG. Na rolda de prensa desta mañá, dende o PP estiveron acompañados pola Asociación Galega de Técnicos de Emerxencias Sanitarias, unha entidade dende a cal solicitan un incremento dos efectivos sanitarios, concretamente a instalación dun hospital de campaña na zona cero en Santa María, tres ambulancias máis a maiores da que se vai a estar cubrindo en Peñas, que se traslade o botellón ao Pazo da Cultura e que non se permita facer botellón diante dunha residencia xeriátrica como é a de Santa María. Pero, desgraciadamente, hai que botar man da ambulancia medicalizada e deixar de cubrir unhas outras posibles patoloxías máis graves porque non hai recursos, vale? Porque non hai recursos disponibles. É un escándalo, é un verdadeiro escándalo. Un auténtico escándalo. Vos pensades que si algún familiar de vos que vivides ou cerca de Pontevedra ou por aquí, algún familiar de vos pois sufre pois unha patoloxía tan grave como un dolor torácico, que unha medicalizada este recollendo alguén que bebeu voluntariamente e non poida ir a asistir a esa persona. Nos parece escandaloso. Dende as filas populares din que o goberno do BNG permite beber nas rúas durante estes días supón un efecto chamada polo que cada vez máis mozos e mozas participan neste botellón. Neste senso, e segundo os datos ofrecidos pola policía local, segundo dixeron dende o PP, nesta xornada, a media de idade das persoas que participan neste macrobotellón está entre os 13 e os 17 anos. Por esta razón, dende o PP emprazaron o BNG a que aplique medidas que permitan paliar esta situación. En San Xoán en Coruña había.